Ola, sabías que entre o galego e o inglés hai falsos amigos? Son palabras que cando as vemos escritas pensamos que teñen o mesmo significado que en galego, pero non o teñen. Hoxe imos ver 10 delas. Empezamos! Sabías que... Hai palabras que cando se escriben en inglés son moi semellantes ás galegas, pero, ollo, o seu significado é diferente. Na clase de hoxe imos ver outras 10, hai máis nos vídeos anteriores. Trump. Traducción incorrecta, trampa. Traducción correcta, vagabundo. Injury. A traducción incorrecta é inxuria, ofensa. E a traducción correcta é ferida. Recollection. A traducción incorrecta é recolleita. E a traducción correcta, recordo. Terrific. A traducción incorrecta é terrorífico. E a traducción correcta, xenial. Tax. A traducción incorrecta é taxi. E a traducción correcta, imposto. Sympathetic. A traducción incorrecta é simpático. E a traducción correcta é comprensivo. Soap. A traducción incorrecta é sopa. E a traducción correcta é xabón. Success. A traducción incorrecta é suceso. E a traducción correcta é éxito. Pan. A traducción incorrecta é pan. E a traducción correcta é tarteira. Policy. A traducción incorrecta é policía. E a traducción correcta, político. Sabías que? Podes atoparme como @profearacelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok e tamén na nosa páxina web profearacelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.